Rueiros da Vila, en Caión, é un festival diferente onde vas andando polo pobo e hai diversos escenarios, fai que todo o mundo poida disfrutar de todo a diferentes horas, desde os máis meniños hasta os máis maiores. Creo que aporta algo diferente na vila, para a xente que ven de fora e tamén para a xente de aquí. Estamos encantados con esta actividade, na cal é toda gratuita. Rueiros da Vila xa 4 anos que leva aquí en Caión, creo que tanto para os nacidos aquí como para os que nos asentamos aquí pois é un pouco máis tarde, pois é un programa xa totalmente indispensable. Esperámoslo verán tras verán, aínda que só leve 4 anos e que a xente pregunta non só aquí se hai rueiros ou cando son, e sobre todo é o ambiente, a xente de ver a xente de aquí implicada coa xente que chega de fora, de visita, é un pouco todo e sobre todo tamén a parte da música ou das propostas axúdanos a poñer en valor os escenarios que temos. Nunca pensaríamos que o mellor este espacio pode ser un escenario magnífico e así é. E a diversidade dun punto a outro da vila pois encontra ese ambiente. Creo que é o fundamental de Rueiros. Llevo 7 años veraneando en Caión y la verdad que los rueiros da vila cada día son mejores, cada año son mejores. A evolución dos rueiros creo que ten unha evolución lóxica de cara a estes anos, coa progresión de turismo que cada vez está incrementándose aquí na vila. Creo que o rueiros é un elemento importante para unha oferta cultural, ecléctica, de música, variedade artística, que creo que fai crecer máis, se cabe, o plantexamento que hai en Caión. Todos los escenarios son preciosos, cada cual mejor, porque la vila de Caión es espectacular. Axúdase a grupos novos tamén, a grupos locais, tamén a algúns de fora, un cómputo xeneral de todo, solo decir cousas boas, a verdade. Oxalá teñamos máis actividades así na vila. Temos a suerte de estar aquí, cando montades vos todo, vemos todos de aquí. Ao principio non sabíamos ben como iba a cousa, e agora chamamos de pouquinho feitos. Agora de ano para ano xa vemos as mesmas xentes e outros cantantes. E foi mellorando. Foi mellorando, sí, foi mellorando. En todo, dos artistas, en todo. Que vaya máis, que vaya máis. Sí, así está ben, que non empeore. En vez de 4 días, 10. De paso que veñen á playa, estaba o tempo, veñen os roeiros, que pasan ben. E os bares están para vender, e daquela pois vendes todo. É vida para o pueblo tamén. No meu caso, o que máis valoro é o feito de que teña propostas para toda a familia. Nos que temos nenos, pois gustanos que haxa actividades na que non só nos exclúan, sino que sean protagonistas, e música e propostas de todo tipo, nas que non só acudimos aquelas que nos gustan, sino que descubrimos propostas que a priori podemos pensar que non son o que máis nos agrada, pero que sí, que ao final nos convence. Aire, necesitamos aire, andan en busca del, pero non atopa nadie. Asoma a cabeza, mira fora, ou tamén eres culpable de intentar parar con ti mesmo esa barbarie. Aire, necesitamos aire, andamos en busca del, pero non atopa nadie. Y a veces prefiero el silencio a palabras vacías. Cada año están trayendo conciertos mejores, grupos mejores, muy variados, con estilos de música muy variados. Lo mismo tienen blues, que soul, que jazz, que música más indie o pop, y descubres gente cercana que están aquí en Arteixo, en La Coruña, en Carballo, que de otro modo no los hubiésemos conocido, y así, bueno, pues, y son gratuitos, o sea, que es fenomenal.
É un festival ecléctico e penso que aí está a súa grandeza. E iso é positivo, porque se sempre estamos pechándonos en guetos musicais, perdemos todos. Son de aquí da vila e pareceme moi ben que fagan o dos Rueiros, porque é tradición, atrae xente e, bueno, está moi ben. Depois aquí a festa principal son os Milagros de Callón, que é o día hoy. É dicir, os Milagros son sábado e domingo, subida da Virgen é o domingo anterior, o sea que hai 15 días de festa. Hai a clásica romería de ir a pé, que se ven desde Carballo, desde Pallosaco, desde Arteixo, hai xente que ven desde a Coruña, e realmente ese día, bueno, pois hai unha afluencia aquí de xente espectacular. E a hora dos Rueiros tamén, claramente, bueno, pois, oye, é un acontecimiento cultural e social que está, bueno, porque está moi ben e claramente ten moita afluencia e polo que se ve, cada ano ten máis ese. O pesqueiro, unha vila pesqueira con unha boa gastronomía, con xente con máis ilusión a disfrutar destas praias e, obviamente, o surf é un dos estímulos que fai que a xente veña con máis ganas. Isto sempre foi unha vila mariñeira, sempre foi o motor do pobo, sigue o sendo, pero quizás se debe apostar un pouco máis por pasar un pouco da actividade profesional pesqueira ao turismo, en canto a formas deportivas. Para todo isto, pois, Rueiros da Vila tamén poden poñer o seu graniño de area, é unha actividade cultural, entonces queremos que a vila debe evolucionar cara a isto, cara ao cultural, cara ao deportivo, cara ao turístico, sempre virando cara ao mar. Fago un chamamento para que cada ano sexa máis grande e que pouco a pouco cheguemos a estar un festival que se escoite por toda Galicia. Que os animo a todos a que vengáis porque la verdad que Callón es un sitio espectacular. Los Rueiros van a dar mucho juego. Callón é un sitio maravilloso en todos os aspectos, ten unha xente fantástica, unhas praias increíbles e ademais ten este festival que é genial, así que hai que animarse, ten que vir todo o mundo, que merece a pena. Y qué bonito el sol, cuando al despertar se cuela la ventana por la que suele observar. Callón é un sitio espectacular, é un sitio excelente para visitalo porque é un pueblo de categoría. Una y otra vez. Longa vida aos Rueiros da Vila, é unha garantía para a vida e pasalo ben. Animamos a todo o mundo a vir a disfrutar da vila, dos seus encantos, da comida e do viño. E po ano volvemos, Estes 4 días que hai que... Que veña, que fagan ruido, que veña. Volvede cando peirades.